¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Pues continuamos en esta serie de entrevistas a diferentes representantes políticos de cara a esas elecciones que se celebrarán este domingo 20 de noviembre. Hoy tenemos con nosotros al portavoz nacional del Bloque Nacionalista Galego, Guillerme Vázquez. Muy buenas tardes, señor Vázquez. ¿Qué tal? Buenas tardes. Bueno, ¿tiene usted la sensación de que nos encontramos ante una campaña electoral con un ganador ya conocido desde el principio? Bueno, estamos en campaña electoral, o 20 de novembro os cidadáns terán que decidir, e eu creo que é mellor non prexuzgar, non, ni ganadores nin perdedores, porque entón, senón, non sería necesario ni siquiera facer eleccións, non? En calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego si cree que hai que iniciar un cambio de rumbo, camiñar por unha política diferente a que se estivo facendo desde o Goberno Central e da Xunta, fose o PSOE, fose o PP, política de dereitas que nos conduciu a este pozo e do que é necesario sair, e, por certo, non vamos a sair aplicando máis do mesmo, máis políticas de dereita, non? Por tanto, culpa tanto ao Partido Socialista como ao Partido Popular de la situación actual de crisis? Bueno, culpo aos gobernos que efectivamente fixeron e se inclinaron por facer políticas que en este momento todo o mundo pode convir comigo que son políticas fracasadas e políticas equivocadas, non? Políticas que ao final levaron a que se reduza, por decirlo en breves palabras, o poder adquisitivo da inmensa maioría da poboación, que pon en dificultades a maioría da xente, que incrementa o paro, que acaba, desde logo, arruinando o tecido económico, sexan pequenos e medianos empresarios ou sexan autónomos, non? En este caso, pois, desde logo, asfixiados pola baixa do consumo, pola falla de crédito. No caso do noso país, se a eso lle sumamos a destrucción dos sectores produtivos básicos, pois obviamente esta política de dereita é unha política equivocada, vai en dirección contraria ao que se necesita facer, é unha política fracasada e con máis dereita, con máis política deste tipo, non vamos a sair desta situación. Entre las propuestas de su partido hay una que habla de cambiar el sistema electoral. ¿En qué consistiría ese cambio? No, bueno, nosotros nos apostamos básicamente pola democracia, ¿no? Democracia que en este momento máis ben floxea, e basta ver o que está acontecendo en Europa, no sentido de que estamos vivindo claramente, por decirlo así, en na ditadura dos mercados, donde os gobernos simplemente se limitan a responder ao que les mandan, donde se están cambiando gobernos en Europa por métodos absolutamente antidemocráticos, ou donde nada menos que no Estado español se fixe unha reforma da Constitución que ten un significado ben importante sin referéndum. Nos, polo tanto, claro que falamos de democracia, ¿no? Falamos tamén de liberdade de expresión, falamos de liberdade de opinión para, de logo, poder ter liberdade de decisión, ¿no? Bueno, por lo tanto, apuesta por una democracia más participativa, quizás. Bueno, e en consonancia con eso, efectivamente, por un sistema electoral que sea, desde logo, máis reflexe mellor a pluralidade existente na sociedade, non? A nos parece alarmante que en este momento grupos de persoas ou grupos políticos ou quen non considere, para poder presentarse unhas eleccións, teña nada menos que poñerse a recoller sinaturas, ¿no? E ter un determinado número de sinaturas para poder presentarse. Bueno, nos parece inaceptable. E, en segundo lugar, bueno, se mire como se mire, máis alá da vontade da xente, digamos que os partidos mayoritarios saen claramente beneficiados, primados destes procesos electorais. Por lo tanto, todo aquilo que camiñe en que nos ámbitos institucionais se reflexe o que é pluralidade de verdade na sociedade, pois nós naturalmente pulamos por eso, ¿no? Hablamos antes de la situación actual de la economía, de esta crisis. ¿En qué situación, en líneas generales, ve usted a Galicia dentro de esta crisis en España, ¿no? Bueno, pues na Galiza, despois de 2 anos e medio de goberno do señor Feijóo, que, como sabe vostede, nos veu a decir que iba a solucionar a crise en 45 días e, por tanto, tamén cadrar as contas públicas, ¿no? En este momento, despois de 2 anos e medio de política de dereita, de política pura e dura, pois, desde logo, ni se resolveu a crise, ni se cadraron as contas públicas, porque a débeda pública en Galiza está doblada respecto a que había aí 2 anos e medio, ¿no? Bueno, a consecuencia de todo eso, pois, evidentemente, o paro no noso país está medrando máis que na media do Estado, a inmigración
é un fenómeno que se repite coa maldición bíblica, de maneira que neste momento miles e miles de persoas novas van a buscar traballo fora porque aquí non hai, e por certo eso disimula as cifras reais de paro, e xa como expresión da situación na que estamos francamente desastrosa é o despoboamento de amplias zonas de Galiza, non? Eso é o balance, esa é a situación que temos, non? Nunha comarca como a de Ferrol é evidente que políticas aplicadas por goberno tras goberno central, etcétera, políticas europeas, pois están conducindo a unha situación que todo o mundo coñece, e podemos falar de por que se sigue vetando a construcción naval civil, en fin, porque hai unhas infraestructuras tan importantes que non se poden aproveitar para crear emprego. Habla del empleo. Concretamente, ¿qué medidas se podrían aplicar para crear empleo desde el Bloque Nacionalista Galego? Pues vamos a ver, hai unha cuestión básica. En primeiro lugar, cando estás en unha situación de crise, hai que facer outro tipo de orzamentos totalmente diferentes ao que están facendo hoxe, pois, Goberno Central ou Xunta, non? Nós, desde logo, defendemos, claro, que os cartos públicos aqueles que sirvan para tirar da economía. Nós falamos de gasto productivo, tamén de gasto social, e, por lo tanto, a pregunta inmediata é como conseguilo, non? Bueno, claro, hai que ter recursos, non? E os recursos hai que obtelos donde os hai. E entón, claro, o que temos que facer é unha reforma fiscal seria, de verdad, de maneira que quen máis ten, máis pague. E eu quero decir que moitas veces se nos di que non hai recursos, porque non hai cartos. E eu teño que decir, e eso sabemos todos e todas, que unha cousa diferente, unha cousa distinta é que cada vez máis xente teñamos menos cartos e cada vez teñan moitos. Cada vez menos teñan moitos. Pero esos menos teñen moitos cartos. E, francamente, ni pagan o fisco ou se va en fin, por lo medio do fraude fiscal, ou acaban en paraísos fiscais. Por lo tanto, a primeira cuestión é ter ingresos. Por lo tanto, vía reforma fiscal, combate do fraude, combate dos paraísos fiscais. E o segundo, se estamos nunha situación, bueno, pois difícil desde o punto de vista económico ou da necesidade de ter recursos para fomentar o emprego, podemos diminuir gastos. E o podemos facer por vías diferentes e, dende logo, moito máis sustanciosas que as que se nos propoñen. Home, podemos disminuir claramente o gasto militar. A mí me resulta escandaloso que en este momento o Ministerio de Defensa teña débeda en armamento por valor de 36.000 millóns de euros. 36.000 millóns de euros. Como nós vimos dicindo que operacións que teñen un coste moi importante, como estar en Afganistán, etcétera, donde non se nos perde nada, donde, por certo, se vai a abandonar pronto, ¿no? Deixando, desde logo, un país peor que cando se foi ali a intervir militarmente teñen un costo absolutamente elevado, absolutamente inasumible. Por lo tanto, mellorar os ingresos, disminuir os gastos, podemos suprimir as diputacións para ese fin, etcétera, etcétera. E, por lo tanto, gasto productivo que xenere emprego, que tire de emprego, que tire de economía, gasto social para manter sanidade pública, ensino público, servicios sociais públicos. Habla de la desaparición de las diputaciones. ¿Propondría alguna alternativa a esa eliminación de las diputaciones? No, ninguna. Nós somos os que vemos defendendo esa proposta desde hai moitos anos, non? E o seguimos facendo. Eu, para que nos entendan as persoas que nos ven, en Madrid non hai diputación, e ninguén a vota de menos, nin é necesaria para atender, en fin, as necesidades dos concellos, tal como din aqueles que defenden o seu mantimento. Non, hai que adecuar a estrutura institucional a nova estrutura institucional do Estado, e unha vez que se crean as comunidades autónomas, os gobernos autónomos e están os concellos, sobran as diputacións. Y eso es lo que nos planteamos desde hace mucho tiempo. Bueno, hablando del ámbito financiero, que también hacía referencia anteriormente, ¿cómo ha visto usted ese proceso de primero fusión de Cajas Gallegas y ahora conversión en Nova Galicia Banco, ¿no? ¿Cuál es su opinión sobre ese proceso? Bueno, pues